Vou-vos presentar, antes de nada, como sempre, dar as gracias por estar hoxe aquí, unha representación tan cumprida deste entroido. A Asociación Cultural Vellos dos Cornos nace no 2005, cando se xunta un grupo de persoas que tiñan por objetivo recuperar o entroido de Merza e crear eses recursos propios, como os traxes de xeneral, os tricornios e todo o bestiario do Vello dos Cornos que temos aquí para poder pôr en marcha esta recuperación. En 2013, unha parte da mocidade do lugar colle as rendas desta idea de manter todos estes recursos, ampliálo, fomentar a participación tamén dos máis pequenos para garantir esa continuidade, e hoxe xa levades 12 anos, non só conseguichedes manter esta herdanza cultural, este legado cultural, sino tamén engadir novos oficiantes, novas chaquetas de xeral, tricornios, banderas, novos materiais para manter vivo todo o que é a parte estética deste entroido. E como nos poñen aquí na información, con eles non poderían estar máis orgullosos sin eles de esta recuperación. Para falarnos de todo isto, temos hoxe aquí a Belén Guzmán, que é a presidenta da Asociación Cultural Vellos dos Cornos, e a miña esquerda temos tamén a Lidia e a Rubén, oficiando de xeneral e de Vello dos Cornos. Así que, nada, damos ya a palabra e que nos conten como é este o seu entroido. Moitas gracias. Pois, moitas gracias. Moitas gracias a todos por vir hasta aquí e por invitarnos tamén. Para nos é un placer, un orgullo levar o noso entroido a todos os sitios que nos chamen, porque para nos é un traballo que non estás traballando uns poucos días antes, senón é un traballo que levamos pouco a pouco recopilando moitos anos. E nada, pois ven comigo a miña compañera, que é Lidia, que aí tedes un dos personaxes típicos do noso entroido, que son os xenerais, e o Vello dos Cornos, que agora vos vou contar tamén. Daí o noso nombre, Asociación Cultural Vello dos Cornos, porque ese é o noso personaxe, non? Bueno, pois o entroido de Merza, a tradición di que consta de escritos que tiñamos desde 1913. Solo paramos 3 anos, que foi durante a Guerra Civil, que houve un parón, despois en 1987 que houve un parón porque non houve quen organizara, e cando foi o COVID. Acompañarte o ratón se queres ir proxectando ou aí, sí. Sí, no, tamén nos cursores, no da dereita. A ver, espera. Vale, eso. Nada, eso que contábamos, que durante eses 3 anos foi os anos do parón. E despois, nada, no 2005 foi cando montamos a asociación, na que éramos un grupo de xente, eu estaba metida aí, pero no 2013 foi cando eu me puxen de presidenta da asociación, e desde aí cos meus compañeiros, e no que estamos a traballar, recopilar todo, e nada, dai ven o noso nombre da Asociación Cultural Vello dos Cornos, porque é o personaxe típico do entroido de Merza, que é un personaxe que ben vedes vai aí cuberto ca súa careta de corteza, ca lado vella, os seus cornos de vaca, e vai ca súa vestimenta de farrapos vellos sempre, e leva na man o seu
é o seu instrumento ese día, porque vai aí cos seus cornos, que o que fai é meterse ca xente do povo, levantar as sallas a xente, sobre todo as mulleres que veñen ao Entroido, e tamén vedes aí que ten a súa muller, que é a fiadeira. A fiadeira acompaña tamén ao largo de eso, e xuntos protagonizan discursos amorosos nos que entre os dous levan a cabo. E despois aí están os outros personaxes do noso Entroido, que son, os xenerais, que iban cos cabalos, xa vedes, xenerais e xeneralas, que levan traxes típicos do Entroido, son chaquetas militares da época, con charreteras, fajín, os tricornios que levan as plumas de pavo real e avestruz, que é a vestimenta máis, e os cabalos que tamén van cheos de lazos e engalonados para ese propio día. Aí tedes un pouquiño como van os nosos xenerais e xeneradas o día do Entroido. Vale, aí vedes. Este ano, por exemplo, fomos un grupo de 15 persoas, entre eles este ano fomos 9 mulleres a cabalo, un pouco, o que estamos tamén a traballar é que antes solo podían ir en teoría os homes, entón un pouco nos vamos metendo, temos que abarcar que as mulleres tamén están aí. O grupo de xenerais sempre vai ao mando do correo, que o correo é ese personaxe que vai ca súa xaqueta vermella, ten un gorro distinto porque é o que manda, e xuntos percorremos a parroquia inteira de Merza, o sea, nos chegan ás 12 da mañá, percorremos casa por casa, imos dicindo a xente que está chegando, que chega o Entroido ao pueblo, que chega a aldea, o que pedimos é sempre un permiso para decirlle as súas vivas a esa xente. Entonces, unhas vivas, chegamos a esa casa que lle decimos, imagínate, oigan, señor, digan todos a mi voz, viva Elena Ferro con toda a súa familia residente en Merza. Viva! Aí está. E eles contestan, e ese é o que facemos todo o día, hasta que chegamos á época, o sea, ao día o tema do discurso. Imos casa por casa, daí tes económicamente que che van dando os cartos para conseguir estes traxes que temos, porque senón sería algo que non se dá mantido. E ao final, cando ven o tempo dos atranques, aí tedes a frontera, e o correo e o centinela, ambos enfróntanse, porque hai dúas tropas, a tropa española e a tropa galega, en unha batalla dialéctica, e cando dá o alto, temos vedes aí un arco, un está na fronteira de cada un, e dai os versos, as disputas, sempre hai, son versos de política nacional e internacional. Aí debatimos todo o que pasa ao largo de todo o ano, todo o que pasa a nivel, xa sabedes, España, Galicia e o resto. E despois tamén temos os nosos personaxes secundarios, que para non son secundarios, son como os que van a cabalo dun burro, que eses van con roupas bellas e comentan os contos da aldea, o que pasa na aldea en todo o ano. Ao final tens que ir apuntando e que vai pasando na aldea con todo o que pasa. E despois, a continuación, ven o escribano. O escribano é un personaxe que tamén viste elegantes roupas e vai da cabalo. En Merza antes era moi importante porque había pazos, había médicos, notarios, e por iso a figura presenta do noso Entroido fala da política local. En plan, o frade é o último personaxe que un pouco ten aí no noso Entroido, que trata os temas amorosos na iglesia do povo, os temas
amor que pasaran aí no pobo no picantes que vas aí collendo ao largo de todo o ano, que aí, bueno, todos ao final están todos aí ao largo escoitando a ver que é o que pasou, porque hai cousas que hai que ir pillándoas así polo aire. É verdad que está bonito. E nada, nós o que estamos recopilando de todo, que nós temos os nosos personaxes típicos do noso entroido, que son estes que vos acabo de tal, pero tamén facemos un concurso de disfraces e ao final o que queremos conseguir é que toda a xente veña ao noso entroido disfrazada e por elo damos, este ano tivemos máis de 300 personas disfrazadas, que para nós eso, Merza é unha aldea pequena, nos ter ese día no noso entroido tanta xente, para nós é algo que nos enorgullece de ter a aldea chea de xente, para nós. É unha cousa que xa vedes aí, as fotos que fomos poñéndovos aí un exemplo de todo o que estamos conseguindo, que toda esta xente veña aquí. E nada, queríamos agora enseñar aquí un pouco un vídeo. Nada, pois aí tiñamos ímos enseñar un vídeo para que vexades un pouquiño do que é o día do noso entroido. Ao final, resumo ímolo así pouco a pouco, pero, queríamos, a ver, aí que vai. O que sí, claro, o noso vello dos Corros vai toda a tarde con eso, que se ven un día de calor como que tuvemos este ano, que non sempre é o domingo de corredor, tanto sea sempre nos cadra o domingo de corredor. Pois el vai sempre ca súa careta chea de, ao cabo do día, pesa 3 kilos menos, porque o sudor que colle se fai bo día total. Traballa moito. Traballa moito, que... O sea, nos que imos a cabalo traballamos tamén moito durante todo o día, pero el ten un traballo porque ele vai a pé. Nos imos nos cabalos e ao final sempre máis doado. O tricornio está feito dun sombreiro de palla. O sombreiro de palla ten as ás grandes, non? Que veñen subidas para arriba. Entón está todo cosido e fai esta forma. Por dentro é de palla. Forrase con terciopelo e isto é todo bordado a man. E o fleco é feito de ouro. Estas plumas son plumas de pavo real e estas son artificiais, son teñidas, vale? Como os mantemos nós? Pois todos os anos os desfacemos, quitamos a pluma, gardámolas, escoitaseme igual. Gardámolas, quitamos estas plumas que van suxeitas con unha goma, se a vedes, gardámolas en caixas de madeira, aisladas, con deshumificador día e noite, 365 días do ano, e así se conservan. Que facemos aproximadamente 15 días antes do entroido? Montamos, poñemos pluma a pluma, cada tricornio, montámolo, e completámoslo con estas de colores, que vedes que é super facilito. Pesa moito. Cal é o problema do tricornio? Pois que, imaginade, que altura ten un cabalo? Depende, que levo eu moita. Fai vento. Isto, túmbate. Este ano facía moi bo día, pero facía aire ao principio. Entonces, nunha das fotos que saía eu aí, o meu tricornio estaba así completamente porque te tumba total. Nada, se alguén o quere coller, pode velo coller, non hai problema, vale? Temos 15 tricornios e temos 14 chaquetas de xenerais o entroido. Un tricornio costa aproximadamente 6.000 euros e unha chaqueta 2.000, máis ou menos. Sí. É que todo feito a man, todo cosido a man, e vos xa sabedes que o que é a man é caro. Mira, o máis fácil é que busca Turbegal, non, Turbegal, con Turbegal con V, aí está o de primeiro. Ora vas a ir ás destacadas. Nas destacadas vas a ver entroido de Merza.
Despois tamén, xa saber, así xa podemos publicidade. Si podedes nos seguir no noso Instagram, que nos poñemos cousiñas de como vamos preparando o noso día. Vale, aquí xa todas, verdad? Sí. Ten unha destacada que pon Entroido de Merza, Sí, verdad? non buscando. Pero eu creo que non estás ben. Terá que ser aquí, Entroido. Pecha aí. Destacado. Ah, vale. Ah, aí, que tete. É que este é unha máis fácil ver o persoa vídeo. que se dedica a investigar e a darlle visibilidade ás festas pequenas das aldeas Claro, que nós pequenas. somos- E entonces nos este ano dixemos que tiñamos que traelo. E alá o trouxemos. Deu todo o día con nós e fixonos Sí. un pequeno traballo Entón, do... podedes seguilo aquí e vades a ver pois todo o que se foi publicando. sí, a coña. Está moi ben, vale. Sí, que o coñeces, verdad? Onde está o... Bueno, aí podedelas ver con tranquilidade, pero eu quería buscar ese enlace. Asociación Cultural Vello dos Cornos. Sí, somos nós. Estes son cousas do directo. Ese día, como está todo planeado, non hai... Védelo, verdad? Vedes o noso Entroido? Eses son os mouros, os que van a burro. O noso frade... Bueno, despois teño moita festa, claro, xente, o pasa... Ese é o que comemos nós durante todo o día, o que nos dan nas casas. Pois non sei, deixa mirar a presentación outra vez, está aquí, verdad? Sí, a presentación. E unha pinches aí. Ves? Bueno, pois non me deixo. Cosas do directo. Hasta la principio de... Eso tamén non subía. Sí, non era isto. Que non vayas a destacar. Non vos levo o vínculo. No, Non. bueno, non pasa nada. E dende o PDF non... Aí, vamos a ver este. É Este, ven. Ahora xa está, xa o consejei. Tens que quitarlle isto, quitalle isto. Quitalle isto. Se non ves. Bueno, non damos quitado isto. Xa estaría. Pois ese é o noso Entroido. Ese é o máis bonito, ir casa por casa e levarlle o Entroido pois á xente que non pode salir da súa casa. Moita xente maior que vela ese día. Sí. O sea, vas ese día, había ali unha señora María que non sale da casa en todo o ano. Ela non sale, o sea, non sale nin á misa. Entón ti chegas ali ese día e tenche unhas galletas feitas, unhas rosquillas, unhas orellas do día do Entroido e chora ali contigo porque a vas visitar. O sea, se ainda che dá algo para colaborar, para ter estes traxes que tes. Entón, ao final, eso tamén emocionalmente para nós tamén é moi bonito. E mesmo que para eles, que che dan as gracias, moitas veces nunha casa botas media hora, es que escoitas os contos que ela che vai contando, bueno, pois o que lle pasan,
o que sei, é moi bonita, a verdad. Non é só o día ese, porque é moi bonito as vivencias que tes ali nas casas ca xente maior, porque cada vez, a verdad que no rural, o que máis avanza é xente maior. E o noso entroido ten 110 anos de historia oficial gracias a xente como ela, que foi, que contou, que trasladou esa tradición, e aquí estamos, un grupo de treintañeros cansados xa, que decimos todos os anos que nos retiramos, pero despois sí, porque a ver, xa nos pasa. Eu teño a experiencia, xa meu abuelo, o sea, xa ves dunha familia que foran todos, tamén che dá pena, ahora que estás metido nesto, pois deixar todo, ao final o que intentamos é día a día traballar para telo aí con nós. Por iso, estades todos invitados a vir todos os domingos corredores a Merza, vale? O próximo ano é o 8 de febreiro de 2026, ida anotando. Sí, porque po ano cadra moi temprano. Entón, os esperamos vos. Un placer. Sí, isto empeza todo o día, desde as 12 da mañá hasta as 8, hasta que se remata, percorremos as casas todas, a non ser que, bueno, que por... A nosa aldea só? Sí, non, é a nosa aldea. Solo a nosa aldea. Esperamos, vos pasamos lista. Claro, vides probar o día do entroido. Non, a verdad que... Nós non temos freixoas, pero temos filloas da pedra, con chourizo, sabes? Tamén vale. Vale, bueno, moitas gracias por estar aquí. Despois, se non tendes moita prisa, ao final temos un turno de debate, de preguntas, e tamén pode haber xente que quera preguntar. Digo, é mellor facelo despois, porque necesitamos facer unha proba para conectar, despois da charlotada que montamos agora, para conectar Instagram, para unha entrada online co País Vasco, que hai que cruzar o Padornel, as ondas, todo eso, para telo en directo, pero nada, a non ser que teñades algunha pregunta moi curtiña ou rápida que lle quedará de facer agora, senón despois temos tempo para debatir. Vale. Bueno, pues gracias por vir. Nada, a vos por... Gracias.